Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. En todos os grupos, sexan culturais, científicos, técnicos ou políticos, existen persoas cuxa capacidade de pedagogía e de expresión está baseada na materia na cal son especialistas. No caso de Antonia Blanes Hermida, esa capacidade é tan ampla que se podría decir que se trata dunha persoa polifacética, pero cunha sorprendente capacidade didáctica. Antonia é unha estudosa de calquera dos temas dos que se estean tratando en cada momento. Só coa ansia de saber e así poder difundir con ese estilo tan próximo e peculiar co que o fai. Hoxe, Antonia regálanos no número 19 da nosa revista Nós, a xente do redor, un relato histórico de algo tan usual como son os utensilios de mesa. Para mí será un placer poñer voz ao artigo O garfo e o pano de mesa. O garfo e o pano de mesa. A humanidade leva alimentándose dende que existe, mais os modais que consideramos aptos na mesa teñen ben menos tempo do que pensamos. Falemos do garfo. Xa na Grecia antiga tiñan un utensilio con dúas puntas para picar a carne e servila, aínda que non se comía con el. O tenedor garfo como tal aparece en Bizancio polo ano 1077. Chegou a Europa da man de Teodora, filla de Constantino X Ducas, a principios do século XI, que trouxo ao casar co dux de Venecia de Domenico Selvo, mas polo seu uso foi acusada de escandalosa e reprobable, pois o garfo era un instrumento diabólico, según San Pedro Damián. Mas foi en Francia onde volveu a aparecer no século XVI, grazas a Catalina de Médici, que ao casar con Enrique II introduciuno nos banquetes da corte. Foi tachada de cursi. Non foi ata o século XVIII que o garfo superou a comer coas mans. Hoxe hai máis de 40 utensilios para comer, sen contar cos usados para preparar e cociñar os alimentos. Fai tan pouco tempo que somos civilizados que aínda hai refráns e outros ditos como gústame máis que comer cos dedos. Hoxe, media humanidade aínda usa os dedos para comer. Estaremos errados os que usamos todos os nosos aparatos? Algo parecido ocorre co pano de mesa. Na Greza clásica tiñan unha especie de masa que amasaban para se quitar a grasa das mans. Os romanos usaban algo así como pequenas toallas, mappae, que, a máis de se limpar, usábanse para levar a comida sobrante, pois estaba mal mirado que sobrara comida. Na Idade Media tiñan uns lenzos que portaban os serventes sobre o ombreiro ou sobre o brazo esquerro, segundo o seu rango, e ofrecían aos comensais para limparse. Non vos recorda algún camareiro? A servilleta, como hoxe a coñecemos, foi inventada por Leonardo da Vinci, estando ao servicio do duque de Milán Ludovico Sforza. Leonardo
vía que para se limpiaren os comensais ataban as cadeiras pelas de coello e así nesa pel deixábase a grasa e outras cousas. Nun banquete era o encargado de toda a parafernalia. En 1491 dispuxo para cada comensal unha peza de tea para se limpar. Como non sabían que facer con ela, usárona para todo menos para o que foi creada. Algúns levárona como un agasallo. Foi no ano 1643 cando se formalizou o concepto actual de servilleta como un anaco de tea asociado a limparse os beizos durante a comida, xa que se pretendía erradicar a peste bubónica e ata hoxe. Grazas, Antonia.